Son Carmen Couce Picos e vou a falar dunha fábrica de conservas que houve aquí en San Saturnino. Empecé a traballar aos 36 anos. Empezamos no ano 1986. Son María José Tembras Piñón, sou de Nareio, San Sadurniño. Empecé a traballar na fábrica con 19 anos. Entereime polo traballo, unhas veciñas comentaban que había ali un señor que apuntaba, que iba a ser o encargado, e fomos un día a apuntarnos. Chámame Isabel Fernández Bouza, máis coñecida como Isabel dos Feas. Empecé a traballar aquí cando tiña 19 anos, na fábrica de conservas El Cisne, aquí en San Sadurniño. Diso xa choveu, porque fai 32 anos. Son Mariluz e vivo aquí en Iglesia Feita. E fun traballar ao Cisne. Empecé a traballar no 1986. Mais ou menos tería 30 anos. A aprender, pois había unha fábrica en Vicedo e fomos a Vicedo a aprender a facer todo, como se cocía o pescado, como se pelaba, como se envasaba. Íbamos un bus desde San Saturnino ao Vicedo, e había que madrugar moito, e bueno, despois había que traballar moito, 8 horas ali de pé alrededor dunha mesa, e un carjado dalo era duro de pelar, tiña un enfrentamento raro. Pero ele todo era a berros. Trai tal cousa, non sabíamos que era, mandaron os tres, trai parrillas, nin sabíamos que eran parrillas, nin que era a carretilla, nin que era isto, nin que era outro, nin os palés. Dixo, como lle chamou? Decíamos outro, pero como chamou aquilo? O palé. É que é o palé. É o palé. Ai, Dios mío. Pasamos de traballos. Pero no Vicedo fatal, porque unha compañeira chegou e ele xa estaba cabreado, encargado, e dixo, a ver, ton parrillar. E xa arrancou a pobre, e no canto de poñer as botas, vaise nos tenis blancos de ir e vir, e meteu unha espiña no dedo, e traballou toda a mañá que espiña no dedo, sin se atrever a quen lle quitara. Bueno, despois cando viñamos para San Saturnino, esa xa foi outra maneira, xa tiñamos un encargado de outra maneira, había que traballar, facía moito frío, pero, bueno, en San Saturnino, pois, traballamos 9 anos e pico. No San Saturnino sí que moi ben. Pois o traballo era pelar pescado, íbamos a emparrillar, que era o pescado crudo, botalo en unhas parrillas, e cocíase nunhas caldeiras, e despois de cocido, pois se mandaba como nunha cinta, que era un andarín. E ali íbase collendo, e pelábase, e despois de pelado, pois iba para as máquinas. E ali nas máquinas, pois, chamabanlle como empacar. Cargaban o pescado e era para metelo en latas. Eu fixen algo de todo. Empacar, si, non me tocou nunca, pero de das latas, de miralas ali no disco, tamén me tocou, ir ao almacén, nas máquinas, coller as latas, metelas en caixas, cargar camións, teño cargado moitos. Cando viñan os camións para cargar, que era no inverno, estaba todo blanco de xeada, que as espaldas cara ao portal, a ver, foi duro, pero bueno, eu creo que na miña vida tanto me rín. As mulleres, non é por dicilo, pero as mulleres traballábamos, pero moito, moito. De todo, había que paliar e paliábamos, había que facer isto, facíamos, había que facer de todo. Chegamos a ser 400 persoas, maioritariamente mulleres, como moito serían 10 homes. Cando xa vin a primeira semana cos cartos, dixen, madre mía, contentísima. Había que facer unha festa. Había que facer unha festa, digo eu. Porque daquelas mulleres traballaban na casa e pouco máis. Sí, eran traballos da casa empleadas, había poucos. Eu creo que eran só unhas 40.000 pesetas, que che estaban ben boas. Eu non... O meu era a Ferrari. Botalos encima na cuenta do que cobraba o meu marido. Nada, canto máis vía medrar a cuenta, máis medraba eu. E ánimo por traballar, sí. Traballar aquí deu-nos moita independencia económica á maior parte da xente que estivemos traballando, sobre todo a xente nova que era o noso primeiro traballo. E xa dicían, o Cirri, o eso dos vespinos, porque as chavalas, mira, había unha de vespinos, viñan de todas as parroquias con vespinos, comparaban vespinos, claro, non que iban vir. Para o pueblo
foi unha cousa moi importante, porque deulle moita vida. Eu acórdome sempre que decía sempre María Victoria Torina, que en paz estea, decía que cos mandiles e guantes que vendía as que traballábamos aquí na fábrica do peixe, que lle chegaría para vivir. Non me falas do banco, porque eu tiña no Banco Español de Crédito, e como a min había máis. Nas taquillas tiñamos a roupa para cambiarnos, e cambiábamos, e fomos cobrar. E chegamos ao banco, e empeza con plis-plas, veña a sulfatar. E dixi, pero temos moscas ou que temos? Ambientador, claro. Un ambientador, porque yo lío, cheirábamos ao pescado. E non lle cheiraban os cartos que iba... Ai, os cartos non, pero os meus non os deixei máis, que dixen, sulfatas moxe, pero non me sulfatas máis, E despois eu cambiei para a caixa de ouros, e como a min as demais, veña para a caixa de ouros. E el quedou así, mirando para nosotros. E despois, claro, houve tantas denuncias porque estaba contaminado o río, que morrían as troites, que... Houve moitas denuncias e moitas cousas. A Xuvia tamén había unha factoría de troites e que lle morreran e que tal. Eu non creo que chegara a Xuvia e que lles matara. Dicían que a empresa que iba mal e que botou a culpa, pero bueno, por encima grasa víase moitas veces. Pero bueno, era cousa de pescado, pero claro, tamén irían algún detergente. Si, oía que morrían as troitas, que pasaban cousas, que lles metían multas, pero eu non estaba moi enterada. Eu iba a traballar e dedicábame a traballar, dicían que vai vos cerrar a fábrica, que estás contaminando todo eso. Pero bueno, eu seguía traballando hasta que eso. Bueno, e despois houve huelgas porque non nos pagaban, claro, con tantas veces cambiaron de propietarios ou de jefes, disto, do outro, e todo o mundo era a comer, pois fixemos huelgas. E daquelas apoiáronos todos, todos os bares, tiendas e todo, cerraron e apoiáronos. Botaban a mellor 2 meses ou 3 sin cobrar, e facíamos folgas para que nos pagaran, pois, bueno, fornos pagando sempre, a tarde, pero bueno, iban pagándonos. E despois, cando cerrou, pois fixamos folgas tamén porque non querían, debíanos daquela por uns 3 meses ou así. E cando a cousa se empezou a poñer un pouco mal, eu decidín quedarme na casa e criar o fillo de miña irmá, máis o meu, e ela seguiu pelexando hasta que chegaron aos últimos trámites. Houve momentos que nos debían cartos, tivemos que ir dormir ali hasta que nos pagaron, houve manifestacións, fomos a Ferrol, fomos hasta o ayuntamiento arriba, e dormimos, e houve de todo. Pero bueno, al final cerrou, pero os pagaron, non sei. Tuvemos épocas moi boas, pasámoslo moi ben aquí. Eu, dende logo, teño moi bons recordos de traballar aquí. A cousa principal foi que aquí coñecín o meu marido, unha persona moi importante para min. E bueno, a ver, pa min e pa moitos foi unha pena que se acabara, pero a min co que durou valeu má pena moito. Pasamos moito frío e houve que traballar, pero bueno, tamén tienes que traballar noutras cousas. Eu, desde logo, para mí foi unha cousa moi boa. Fixen algún cuartiño e foi unha pena que non durara máis. A min o que non me esquece de todo era o encarjado que había no Vicedo. Era máis malo que a peste das patacas, pior ainda. E logo esa lata que tes aí, que era de... Si, esta lata é do tiro, esta do tiro. E ainda conservas, Sí, bueno. pero está caducada desde 2000, Bueno, pero ainda que esteña caducada, pois mira. É un recuerdo que teño. 30 anos despois volvo a traballar aquí. E non te creas que non che me deu unha volta ao corpo o primeiro día que cheguei aquí, pensando en todo o que pasamos aquí. Sí. Sufro al pensar que el destino logró separarnos. Guardo tan bellos recuerdos que no olvidaré. Sueños que jamás forjaron tu alma y la mía. En las horas de dicha infinita que añoro en mi canto y no han de volver.
nieblas te busca con ansia. Rezo tu nombre pidiendo que vuelvas a mí, porque sin ti ya ni el sol